en que tivemos a oportunidade, tanto en pleno como en comisión, de denunciar a xestión liquidacionista da Xunta de Galicia, que en vez de exercer de defensora e normalizadora da lingua galega, deseñando estrategias de reafirmación o que algúns chaman discriminación positiva, optou, como boa seguidora do ordo neoliberalis, aliarse coa teoría da competitividade lingüística, onde a diglosia, os presuizos e os estereotipos fan que a lingua galega perda cada vez máis espazos, máis falantes, máis uso a prol do castelán. A última vez, antes do verán, cando alguén lle preguntou ao goberno galego que medidas ia adoptar ante o evidente proceso de desgalegización detectado na etapa de educación infantil na enquisa que ofrecía a Mesa pola Normalización Lingüística de Galicia, cun papel protagónico, sen dúbidas, é infumable por discutido, por sentenciado pola justiza, o decreto 79/2010 do chamado, mal chamado, plurilingüismo, a resposta do goberno foi digna do exercicio malabar ou unha mala parodia das ocurrencias de Groucho Marx, e falaba de forma insistente de equilibrio cando todos os indicadores de uso da lingua galega na vida cotiá viven en constante desequilibrio e con cada vez peores índices. E se falamos desde un punto de vista científico, a premisa do equilibrio sociolingüístico que troca con bilingüismo harmónico inventado polo Partido Popular na década dos 90 é tamén unha falacia, porque se asenta nunha diagnose errada de inicio, que é ignorar a condición de partida da lingua galega como minorizada, o que exixía e exixe accións de defensa, de promoción e de reafirmación. A escola é un axente normalizador, un máis entre outros, sí, mas é determinante a existencia dun proceso educativo normalizado en galego para que os prexuízos vayan desaparecendo, para que avancemos e saiamos do estigma cara estima. Mas o goberno galego é incapaz de asumir a súa responsabilidade e de recoñecer o indignante feito de que, a primeira vez desde que temos Xunta, que retrocede o ensino do galego nas escolas cada vez máis. Alguén comparte a iniciativa do BNG, que só require, é sinxelo, voltar as formulacións do Plan Xeral de Normalización Lingüística aprobado por unanimidade no Parlamento de Galicia no 2004. Pero iso, lóxicamente, exixe derrogar o decreto do plurilingüismo. Calquera persoa sabe que as idades temperadas son esenciais para aprendizarse das linguas. Os resultados, por todos e todas coñecidos, indican claramente que o decreto 79/2010 lexisla impedindo que se cumpran os objetivos marcados no currículo de educación infantil no tocante a lingua galega. No 2004, cando se aprobara o Plan Xeral de Normalización Lingüística, por unanimidade, denunciábase que as carencias no uso escolar do galego afectan de xeito especialmente grave as primeiras etapas educativas e a aprendizaxe da lectura e da escritura, e como propostas figuraban as que enuncia no propio texto a moción do BNG. Non podemos seguir así. Vostedes, se siguen así, levarán ao galego unha situación de desaparecer, de creba. E a pesar de que se sae do rango da propia iniciativa, non nos cansaremos de dicir que, tal como recolle mesmo o Comité de Expertos sobre España no tocante as observancias da Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias, é preciso, ou mellor dito, será preciso ter en conta procesos de inmersión lingüística en galego para invertir o actual proceso de desgalegización. Neste sentido, compartimos o sentir do profesor Bieito Silva Valdivia cando di que o galego debe ser a lingua inicial e principal do ensino, porque só desta maneira se pode compensar a súa situación de minorización social. Por tanto, está claro, só en mans do goberno galego, só en mans do grupo mayoritario que apoia o goberno galego, está sair ou non desta situación de desgalegización do proceso máis importante na educación dos nenos e das nenas, que é etapa de educación infantil, porque aí é onde se senta o futuro dunha lingua, a adquisición e o gusto e o amor polo noso. Por tanto, eu animo o Partido Popular a que mude a súa estrategia desgalegizadora, competitividade na lingua, que é o único que vostedes están facendo, introducindo ademais ese elemento distorsionante como é a lingua inglesa, equiparando a nivel de importancia coa lingua galega. Por tanto, animo vos a cambiar de perspectiva. Nada máis e moitas gracias.